O fomento da actividade física é un dos eixos básicos da actuación da Concellería de Deportes, que tamén é Concellería de Saúde. A saúde e a actividade física están íntimamente relacionadas ata tal punto que, por exemplo, falando do cancro, hai estudios que revelan que o sedentarismo incrementa o risco de padecer un cancro de colon ata nun 20%. Só é un exemplo, pero pódense aplicar a outros eidos. O que está claro é que o sedentarismo é un dos problemas cos que nos atopamos nesta sociedade e que temos que loitar contra el dende todos os frentes. Dende a Concellería vimos elaborando un proxecto que está evidentemente mediatizado no seu desenvolvemento pola propia pandemia, pero que xa botou a dar os seus primeiros pasos. Estou falando do Metrosan, un proxecto que pretende facilitar e fomentar a actividade física entre todos os cidadáns, sobre todo entre aqueles que lles costa máis dar ese paso de sair da casa e poñerse a camiñar ou a trotar. O Metrosan nace cun carácter inclusivo, favorecer e potenciar a participación sen límite de idade e sendo respetuosos coa diversidade funcional e sensorial. Queremos visibilizar que Pontevedra ten rutas de abondo para que non nos aburramos e ao mesmo tempo cun nivel de dificultade apto para todas e para todos. Ese é o espírito que nos impulsou e que puxemos en marcha como proba, como experimento na nosa rara pero San Silvestre. E a partir de aí estamos a elaborar un plantexamento moito máis ambicioso que iremos poñendo en marcha a medida que as restriccións vayan diminuindo. E un dos principales principios do Metrosan é a colaboración con entidades e asociacións xenerando sinerxias que impulsen a actividade física, calquera actividade física. Cando a Asociación de Loita contra o Cancro se puxo en contacto connosco, non dubidamos en mostrar todo o noso apoio a unha idea que encaixa como un guante na nosa visión do exercicio como elemento saudable. Por iso, a ruta proposta, que logo vos explicarán, e que non estaba contemplada como tal, sí en parte, pero non toda, vai a pasar a formar parte do noso Metrosan como ruta AECC, a Asociación Española contra o Cáncer, sen que elo implique que non se vayan a utilizar outras rutas neste proxecto, que logo, como digo, vos explicarán as representantes da asociación que están hoxe aquí. O importante e o que queremos transmitir é que necesitamos que os veciños e veciñas de Pontevedra se animen, aproveiten a hora que ven o bo tempo e sempre respetando as restriccións marcadas por esta pandemia, que se conciencien de que adicarlle unhas horas a semana a facer exercicio no fondo é gañar anos de vida, é mellorar a saúde, incluso tamén desde un punto de vista psicolóxico. Por lo tanto, esta iniciativa que hoxe nace e que ven impulsada desde a Asociación contra o Cancro nos parece non só interesante, sino moito máis que interesante. Nos parece unha iniciativa que, ademais, como digo, de encaixar coa nosa filosofía, implica a asociacións, a voluntarios, a persoas que queren que os demais ciudadanos manteñan ou melloren a súa saúde. Creemos que eses principios son fundamentales, que debe ser unha liña de actuación sólida e consolidada no futuro, non só desta Concellería, sino de forma transversal con outras concellerías, e para iso nos van a ter sempre a nosa colaboración. Esperemos, ademais, que esta primeira ruta se transforme en outras moitas rutas e que a xente se anime. Agora, lle explicarán un pouco como vai a ser todo o procedimento, que evidentemente ten que cumplir unha serie de garantías moi estrictas. Esperemos que pouco a pouco se podan ir suavizando, pero que supón ir retornando á necesidade de facer actividade física, sobre todo por aquelas persoas, insisto, que a veces lle dá un pouco de pereza salir da casa. Eu desde aquí, dende a Concellería, quero animaras a que sexa unha hora, sexa media hora, sexan 3 horas, sexa o tempo que sexa, pero que salgan, que paseen, que troten e que disfruten de unha inmensa variedade de roteiros. E sobre todo de este, que é un roteiro, ademais, non só asequible e fácil, sino espectacular dende moitos puntos de vista.
E, sin máis, non me enrollo máis, non sei quen vai agora. Hola, buenos días. Soy Carmen, soy la presidenta provincial de la ECC de Pontevedra y desde la ECC llevamos una estrategia de prevención centrada en la modificación del entorno y una de las acciones llevadas a cabo son las rutas saludables, que sabemos que solo con nuestra propuesta no iba a ser suficiente y por ello firmamos esta colaboración con el Concello. Buscaremos también que se impliquen más entidades y la responsable del programa, que es mi compañera Rebeca, os va a explicar un poquito en qué consisten las rutas. Bos días, son Rebeca, son a responsable do proxecto de rutas saudables deste que aquí presentamos. Efectivamente, como adiantaba Carmen Abeledo, a nosa estrategia no eido da prevención supón a modificación dos entornos. Coñecemos, sabemos, pola nosa experiencia e por diversos achados científicos, que a modificación do entorno próximo á persoa, do barrio, do centro educativo, do centro de traballo, é un dos factores que ten máis peso a hora de que as persoas decidan tomar unha opción saudable. E, polo tanto, nace aquí este proxecto de rutas donde pretendemos instaurar na comunidade, no Concello de Pontevedra, unha opción saudable que facilite a aquelas persoas que estén ou que teñan na súa idea a necesidade de poñerse en marcha, de iniciar a facer actividade física, teñan esa opción, esa porta aberta para facelo coa nosa actividade. Partimos de datos. O sedentarismo ocasiona o responsable dun 6% das mortes en todo o mundo. Concretamente, como se adiantaba anteriormente, eleva entre un 20 e un 25% o risco de cancro de colon. Polo tanto, non podemos quedar indiferentes e queremos chegar precisamente a estas persoas máis sedentarias, a ese 45% de adultos que se manteñen sedentarios no seu tempo de ocio para que se animen e vir a camiñar connosco. Creemos que esta actividade, que é unha actividade en grupo, nun entorno privilexiado, nun entorno natural, pode ser unha opción moi axeitada para funcionar como elemento motivador para todas esas persoas ás que queremos chegar. A nosa idea é fomentar, ou o noso obxectivo é fomentar a actividade física periódica, non puntual. Por ello, o programa se alarga a unhas 20 semanas. Está previsto que o inicio destas rutas teña lugar o 12 de abril. E a partir de aí se estenda esas 20 semanas. A frecuencia será semanal, sería un día a semana, e vamos a iniciar con 3 grupos. 3 grupos ao longo da semana. Habrá un grupo o luns pola mañá, o mércores pola tarde e o xoves pola mañá. Somos conscientes tamén de que actualmente, dadas as restriccións, non podemos abrir de forma xeralizada estes grupos, sino que comezaremos en grupos de 5 persoas, esperando a que as restriccións nos permitan un maior aforo e que ninguén se quede fora. Tamén somos conscientes de que nós sós seríamos incapaces, solamente a nosa recomendación, aínda que se sume as recomendacións da Organización Mundial da Saúde, da necesidade de realizar actividade física a diario, non é suficiente. Por iso creemos que colaboracións como a que hoxe aquí presentamos co Concello de Pontevedra, igual que a nosa intención de implicar a outras entidades, é moi necesario para chegar a esas persoas que na súa vida teñen esta necesidade de mellorar ou de promocionar a súa saúde. Tamén somos conscientes de que vamos a iniciar esta primeira tanda de rutas con un roteiro que é a Xunqueira de Alba, vai a ser a nosa ruta base, porque consideramos que é un roteiro, un itinerario fácil, doado, accesible para toda a poboación e que nos fai un apoio para que ninguén se quede fora. Creemos que é moi importante que sea un itinerario sinxelo. A duración, ademais estimada, sería de uns 90 minutos
podendo facer itinerarios un poquinho máis pequenos ou facer un percorrido un pouco máis pequeno os primeiros días. E a nosa idea é ir flexibilizando e adaptándonos, non? Tamén as persoas e os participantes e poder ir mellorando. Pero algo que temos moi claro é que só unha ruta, só un itinerario, pois pode facerse monótono. Polo que nos gustaría contar con diferentes colaboracións, con diferentes actividades acompañando ese roteiro. Nos gustaría contar con charlas de diferentes temáticas que nos fagan esas rutas un pouco máis agradables. Nos gustaría puntualmente variar o percorrido aproveitando sobre todo este proxecto de Metrosan que comentaban para aportar unha maior variabilidade para que non sea unha actividade monótona. Así mesmo, contaremos con un pasaporte de rutas na que iremos selando a participación en cada día de ruta. Desta maneira, se os participantes acadan un 16% un 16 das 20 rutas, un 80% desas xornadas, pois que teñan unha recompensa final. Vamos a intentar, mediante estes e outros medios, que sexa unha actividade dinámica, divertida, que, ademais de mellorar a saúde a través da mellora da forma física, da flexibilidade, incluso da forza para realizar actividades da vida diaria, como subir escaleiras, que aporte outros aprendizaxes, que aporte un espacio de encontro en grupo, que se xeneren incluso amizades. Así que, con todo isto, animamos a todo aquel que o poida precisar ou que teña na súa mente o inicio na realización da actividade física, que se poña en contacto connosco. Para a inscripción poden facerse a través de diferentes vías, a través da página web, do noso correo, do número de teléfono de Infocáncer ou incluso a través das nosas redes sociais, que en todas elas vai o nome @AICC-Pontevedra. Para terminar, me gustaría agradecer moito a disposición da Concellería de Deportes, igual que outras concellerías colaboradoras, para que este programa teña máis visibilidade e nos permita chegar a máis persoas. Gracias. Castro Barreira. Dentro da entidade son coordinadora de voluntariado, técnico de prevención e técnico de atención psicolóxica. Sí que é certo, xa que comentas o tema do voluntariado, que son os voluntarios, que non o comentei anteriormente, e as persoas que dinamizan as rutas, en todo caso, son voluntarios da nosa entidade que están formados para facer ese acompañamiento ao longo de toda a xornada de ruta. Un pouco para ver que todo o mundo está ben, para registrar esa asistencia, para axudar a xenerar un clima ameno e adecuado. En todo caso, serán os voluntarios quenes guiarán esa ruta, que non guiar unha actividade deportiva, simplemente un acompañamento. Para esta primeira tanda, que falamos desas 20 semanas, a nosa idea é que utilicemos este itinerario como base, como o itinerario de sempre, pero sempre que poidamos ir vendo que outros podemos utilizar. Adiantaba a potencialidade do Metrosan para facer esas variacións, incluso para cambiar ou variar un pouco máis no futuro, pero que tamén estamos abertos a demandas, por exemplo, dos participantes, que nos comenten que lles gustaría facer esta ou outra ruta, ou incluso dos propios voluntarios que decidan facer unha variación. É como esa parte está sin definir, é como máis flexible. Sí. Mais ou menos o perfil de participante, non sei se teñes algún tipo de idade. Realmente está aberto a calquera tipo de persona. O que sí nos gustaría
é pois, que aproveiten esas persoas máis sedentarias, esas persoas que no seu tempo de ocio son sedentarias. De feito, nos vamos a avaliar como todas as actividades que fai a ECC o incremento ou a mellora, non, na saúde deses participantes a finalización da actividade. Non? Entonces, o que nos gustaría é conseguir un gran incremento. Polo tanto, aquelas persoas máis sedentarias son as que máis se poden beneficiar. Pero non hai ningún tipo de criterio en canto á idade e incluso pois, de haber algún tipo de patoloxía ou de dificultades, sí que vamos a recomendar que se consulte co seu médico de familia para asegurar que, bueno, pois, que vayan a actividade sin riscos, pero non vamos a facer exclusión, por decirlo así. Xa está, ok. Moitas gracias.